Gracias. Eu tuve dúas parexas. A primeira que foi o pai dos meus fillos, que tivemos 18 anos xuntos e 6 casados. E despois tuve unha parexa dun ano, pero esta prefiero olvidar. Eu tamén a mesma, máis ou menos a mesma parte. En plan, foi unha relación boa, durante o tempo que estuve casado estuve feliz, pero sí que me dá o punto de saber o que quero e o punto de saber o que non quero, que é máis importante todavía. Iso é o que máis me interesa saber, que é o que non queres. Eu teño a miña base feita xa de que todas as mulleres sodes malas e tóxicas, menos a miña nai e a miña filla. Eu tamén teño a base de que todos os homens son infieles, pero espero que algún non. Eu non. Espero que algún non. Para empezar, xa nin todas as mulleres nin todos os homens somos iguales. E tampouco considero que as mulleres todas sean tóxicas e malas. A ver, moitas tamén teñen o mellor motivos para selo. As experiencias da vida tamén te fan dunha maneira ou de outra. O meu enfoque de vida sempre é así, facendo gamba e dicindo barbaridades. Todas as mulleres separadas ou que están solas, que teñen gatos, son complicadas. Se teñen un... A ver, complicadas somos todas, teñamos gatos ou non. Pero estas máis, son máis peligrosas. Eu digo isto, e min, eu non son a peor. A ver, eu non me considero tóxica, pero sí que sempre temos ese punto de... De maldad, eso é genética. Un pouco máis celosillas ou... Eso sí. Un pouco celosillas non existe, ou eres celoso ou non eres celoso. No, eu non son celosa. Non me considero celosa. Cal é o grado ese de pouquinho? De que non me gustan as amiguitas, eso non me gusta. Eu entendo que dentro da parexa ten que haber unha certa libertad. Correcto, e confianza. Correcto, senón xa falla todo. E a ver, eu digo das amiguitas, pero a ver, eu teño amigos homes e non pasa nada máis alá de ser amigos. Pero cantos? Algún.